Novo positivo por Covid en Muros. Neste caso trátase dunha parella que veraneaba habitualmente na localidade. Aínda que son naturais da vila, levan anos residindo fora e chegaron hai uns días tan só á comarca. Trataríase dun novo caso importado. Ambos presentan síntomas leves e están confinados na súa casa. Sanidade confirmou tamén outro positivo relacionado con este brote. Trataríase dun familiar co que, ao parecer, mantiveron contacto. Séguense a realizar probas aos seus contactos máis directos, co fin de determinar novos posibles contaxios. Dende o Concello mándase unha mensaxe de tranquilidade á veciñanza e pídese que se sigan extremando as precaucións. O número de casos activos en toda a área sanitaria Santiago Barbanza mantense en 23, a mesma cifra facilitada no día de onte. Rómpese así a dinámica experimentada nos últimos días, cun lixeiro repunte no número de pacientes positivos.